A rapazada de Ribadumia demostrou hoxe que hai canteira. O alumnado de terceiro da ESO do Colexio Julia Becerra Malvar puxo en marcha un proxecto solidario sobre a enfermidade de Dent, unha iniciativa que vai moito máis alá, incluindo o deseño dun cartel ou a súa difusión entre a veciñanza. Para iso, esta mañá convocáronnos a unha rolda de prensa para explicarnos o seu proxecto. Que consistía en la elaboración de unos carteles en los que tenía que figurar una foto inédita, una información necesaria para promocionar la campaña y también un eslogan. Estábamos divididos en grupos y cada uno de ellos tuvo que ir por las aulas del centro informando acerca de la iniciativa. Das propostas presentadas, este foi o proxecto gañador. Na parte solidaria puxeron o foco na enfermidade de Dent, unha das consideradas doenzas raras. La enfermedad de Dent la tienen concretamente aproximadamente 400 personas en todo el mundo, 18 en España e 10 en Galicia. Así que fan un chamamento á veciñanza a xuntar tapóns solidarios para que se investigue máis esta enfermidade. Van colaborar co colectivo Asdent. Asdent fue creada por Eva, la madre de un niño que se llama Nacho, de Barcelona, y participó en varios documentales para dar visibilidad a esta enfermedad, y aparte también participó en carreras ciclistas con ciclistas retirados para dar igualmente visibilidad y así que la gente deposite tapones. Estos serán enviados a la organización Asdent, que como dijimos está en Barcelona, y estos las venderán a empresas recicladoras que les darán un beneficio económico a cambio de ellos. Pero para chegar aínda máis alá, decidiron petar na porta do Concello de Ribadumia, que vai colaborar co proxecto despregando unha rede de caixas solidarias como esta. Hemos solicitado la ayuda del Concello, que se ha comprometido a difundir la iniciativa poniendo puntos de recogida en el Colegio CPI Julia Becerra Malvar, en los edificios consistoriales como el Concello de Ribadumia, en los servicios sociales, en la biblioteca, en la carpa de la festa do Viño Tinto, do Salnés, e en la carpa del Punto Morado. O alcalde reiteraba hoxe ese apoio e felicitaba o grupo polo seu traballo. O Concello de Ribadumia, como non pode ser de outra forma, pois tamén quere estar aí, por iso vos lo agradecemos, non? O Concello de Ribadumia é unha campaña, pois eso, solidaria, na que se pretenden recoller, pois, distintos tapóns, e o Concello de Ribadumia, pois, vai a ter a disposición, pois, 6, 7 puntos. Detrás de todo isto está a mestra de lingua castelá que salienta o bo traballo que fixo a rapazada. Crearon los carteles, hicieron toda la campaña, hicieron la investigación que es una enfermedad rara, que es la enfermedad de Dent, pero también hicieron la instancia para presentar al Concello, para solicitar la ayuda, una notita de prensa para que se conozca. E agarda darlle continuidade a esta boa iniciativa nos vindeiros cursos. Nesta primeira edición participaron os 40 alumnos e alumnas de terceiro da ESO que, divididos por grupos de 5, elaboraron cada un o seu proxecto.